poremos en contacto directo coa Consellería de Educación para trasladarlle estas necesidades que ten non só a comunidade escolar do Colexio Grupo, senón outras necesidades de apoio e reforzo educativo que hai nos colexios públicos do noso Concello e, ademais, que teñen que facer investimentos en certos centros educativos, como pode ser, por exemplo, o IES número 1, o Colexio de Olveira, ou, por exemplo, neste Colexio Grupo, con reformas integrais, xa que son edificios que están moi deteriorados e, por tanto, necesitan unha actualización na súa infraestructura. Non só para que teñan unhas condicións óptimas de ensino, senón tamén para adaptalos a novos modelos educativos onde se precisan espazos modulares, diferentes, para que a rapazada poida estudar conforme aos novos estándares que marca a propia Consellería de Educación. Ademais dos recortes de persoal, o alcalde referiuse á paralización de obras e proxectos que redundarían nunha maior calidade educativa, entre elas a posta en marcha do ascensor do módulo de infantil que carece aínda da certificación de industria ou a reforma do antigo edificio da comisaría para dispor de novas aulas no grupo. Coñecemos totalmente que está facendo a Consellería de Educación con respecto á comisaría que lle cedemos no seu día para que poida ampliar este centro educativo que é un dos máis grandes que ten o Concello de Ribeira. Sabedes que dentro do Concello de Ribeira se lle facilitou un edificio como era a antiga Comisaría de Policía Nacional para mellorar a calidade educativa, as instalacións deste colexio público e, por tanto, a Consellería debería reformalo para dotar ese edificio de novas aulas e de novos equipamentos educativos. A día de hoxe descoñecemos cal é o motivo polo que non o pon en funcionamento e, ademais, que temos aí, dende o ano pasado, unha instalación como é a do ascensor, que a día de hoxe segue sen funcionar. Dende a Consellería deberían dar as explicacións oportunas non só ao Concello, senón a toda a comunidade escolar que debe ter unhas instalacións dignas para prestarlle a mellor educación aos nosos nenos e nenas. Dende o Goberno ribeirense lembran que o Ceipo Grupo non é o único afectado polos recortes, senón que outros centros, como o IES número 1 de Ribeira, leva anos sufrindo baixas no seu cadro de persoal.